O Concello de Pontevedra volve a actuar de emerxencia para intentar garantir a integridade da árbore máis antiga do municipio, o carballo de Santa Margarida. Un problema cun soporte dunha rama que estaba invadindo a estrada de Santa Margarita, tiña certo perigo, incluso había algún camión alto que tropezaba co carballo e, polo tanto, eso podía desequilibralo. Aínda que a árbore é propiedade da Igrexa Católica e se sitúa no adro da Ermida de Santa Margarida, Concello e Deputación de Pontevedra, a través da Estación Fitopatolóxica do Areeiro, levan anos implicados no seu coidado. No ano 2018 fixose unha intervención que consistiu na instalación, ademais de outras cousas, de dous puntais que soportan as dúas ramas máis pesadas da árbore. Eses puntais teñen unha doble misión, que é manter a árbore e que non se desplome, e por outra parte servirnos tamén de testigos no caso de que o peso da árbore e esas polas que soportan vayan aumentando e os puntais vayan combándose e vayan cedendo, non? Esta peza cumpriu a súa función. O martes alertou do incremento do peso da pola e hoxe puxéronse en marcha os traballos para substituir o puntal por outro de emerxencia máis axeitado. O facendo máis importante, que é asegurar a árbore para que non caia e para que non provoque ningún tipo de accidente, e en segundo lugar o que estamos facendo no día de hoxe, esa intervención de emerxencia que comentaba o alcalde, que consiste en alixeirar o peso da ponla afectada facendo unha poda selectiva. A empresa especializada Arbogal está a encargar desta tarefa. Explican que se trata dunha solución transitoria pendente dun estudo en profundidade que identifique os problemas do carballo. Hai que facer ben un estudo de profundidade da árbore, de como queda despois das podas que se están facendo, de como está o estado da madeira que foi deteriorándose nestes anos. Se perdeu bastante capacidade de tracción na rama, entón hai que facer un estudio, posiblemente haberá que facer unha instalación permanente. Haberá que ver como. Con máis de 300 anos de historia, o carballo de Santa Margarida está, apuntan dende o Concello, en coidados paliativos. A árbore padece numerosas pragas coas que ten que convivir. Esta árbore ahora mismo é un ecosistema, non? Ahora a xente xa sabe o que estas cousas, e aquí viven moitos larvas, insectos, fungos, e hai que axudarle para que deixen o árbore que teña as súas follas, que teña as súas ramas e as súas polas ben formadas, pero de alguna maneira estes organismos van a seguir vivindo. A de hoxe foi unha actuación de urxencia. De xeito paralelo, a Igrexa xa solicitou unha axuda á Xunta de Galicia na liña de protección e conservación de árbores enlleiras. O obxectivo é realizar unha intervención completa, incluindo a retirada do asfalto da contorna da árbore, unha poda intensiva e a aplicación de novos tratamentos para controlar os fungos e pragas.